O sistema universitario galego conta cunha cátedra, Camelia, un grao e un mestrado en Intelixencia Artificial. Como se está a formar e cal é o papel da IA hoxe na comunidade educativa e investigadora galegas? Como se adoptan as novas ferramentas, por exemplo, no noso sistema sanitario? Como quedou o curso do martes? O de Camelia. Había un señor maior que non sei de onde saíra. Eu falei con unha das rapazas que veu aquel día a reunión, sabes? Sí. O sector público eu penso que está invirtindo bastantes cartos sobre todo nos temas de investigación. O que pasa que, bueno, están chegando os cartos dunha maneira un pouco fraccionada, non? E falta tamén un pouco a conexión coas empresas, non? Se dan cartos para investigación, se dan cartos para desenvolvemento, pero ese salto que hai dun lado para outro realmente, na miña opinión, non está debidamente cuberto. A tecnoloxía baseada na IA é unha tecnoloxía moi cara. Todas as aplicacións de IA requiren moita infraestructura, supercomputación, requiren moitos datos, moito diñeiro, non? Que o sector público realmente será capaz de aportar? Fai falta unha colaboración máis estreita, pero, bueno, as empresas realmente non teñen a capacidade de financiar isto, salvo que a Unión Europea ou grandes organismos públicos sean capaces de financialo. Realmente, quen ten esa capacidade son as empresas privadas. As grandes tecnolóxicas, como Google ou estas empresas, teñen un exército de investigadores en todo este ámbito, entonces, eles sí teñen todo, teñen a infraestructura, teñen os datos, teñen o supercómputo, teñen os mellores investigadores do mundo, entonces chegan directamente a un público superamplio, non? Na última década estiveron recrutando moitos investigadores, eso notase, non? Pero o sector público está apostando. É moi importante, porque está apostando polo regulamento. Non todo pode quedar nas mans das grandes tecnolóxicas e das empresas, non? Ter un regulamento que permita que esa tecnoloxía poida chegar a todas as persoas. Coa Lei Europea de IA hai moitas limitacións. Estas limitacións non afectan a estas grandes tecnolóxicas que non son europeas en xeral, para que todas estas aplicacións cheguen ao gran público en todos os ámbitos e non supoña unhas diferencias económicas importantes. Os estados da Unión Europea teñen que velar por isto, non? Pero tamén hai que ter cuidado, non? Porque moitas veces regular demasiado o que fai é frear a investigación. Entonces, aí hai que chegar a un equilibrio entre a regulación e o que se pode facer en temas de investigación. Outro aspecto é o uso da IA, a alfabetización, non? Da tecnoloxía, non? Hai moitísimas aplicacións, o sea, a xente está utilizando as aplicacións no móvil por unha forma totalmente inconsciente. Entón, é curioso, non? Porque a veces ti lle pides os datos para facer unha investigación e a xente te di que que os datos son seus, pero están proporcionando os seus datos no seu móvil a todas estas grandes tecnolóxicas sin ningún tipo de restricción, non? Entón, a alfabetización é superimportante, na miña opinión. Sí, é moi importante que sepan exactamente como funcionan estas aplicacións baseadas en IA, non proporcionar datos sensibles. Cando eu uso unha aplicación de dominio, público, non podo proporcionar datos públicos, porque esos datos, ao final, están aí, non? Se eu lle dou datos moi sensibles, por exemplo, no ámbito da educación, datos de alumnos,
Eso, ao final, esos datos van pasar aí e poden utilizarse con outros fins, non? Entón, hai que ter moito cuidado no uso dese tipo de aplicacións. Bueno, realmente no ámbito da sanidade tamén se están utilizando moitísimo a inteligencia artificial. Nestes días estamos dando un curso para o estudantado de medicina, pois estivemos buscando aplicacións que se estiveran utilizando no Sergas. Realmente non hai moitas, non? Están utilizando unha aplicación que está basada en IA, en urxencias, que o que fai é facilitar moito o traballo do radiólogo, porque en urxencias envían a imaxe directamente hacia este sistema de inteligencia artificial e lles devolve a imaxe marcada con detección de fracturas, non? Todas estas aplicacións o que están facendo é facilitar moito o traballo do médico, axilizalo, ter un diagnóstico moito máis rápido, entonces eles están vendo como algo positivo. É difícil, é moi complicado dar o salto da investigación a unha aplicación comercial. En primeiro lugar, porque son aplicacións de alto risco, entón teñen que estar moi avaladas e dende a investigación, claro, todo o proceso que hai que sufrir para que o prototipo chegue a ter a etiqueta dunha aplicación médica que pode ser usada con total fiabilidade no sector sanitario, aí hai un gap bastante importante. Pero hai moitas máis aplicacións que veremos nos próximos anos que permitirán a humanización da relación do paciente co sistema sanitario, cos médicos, coas enfermeiras, a comunicación, aplicacións que serán proactivas, que permitirán detectar pacientes con riscos. A implantación da tecnoloxía destes sistemas de alto risco vai a ser, un pouco máis lenta, eu creo, do que nos gustaría, non? Por exemplo, nos hospitais privados, o que fan é intentar adquirir todas estas innovacións que supoñen unha menor carga asistencial, que os clínicos poidan atender a máis xente, que a xente se sinta mellor atendida. Si que é verdade que nos últimos anos moitos sistemas públicos de saúde en España están sacando compra pública innovadora, e ao mellor, no sistema público de Cataluña sacan unha compra pública innovadora para detectar un determinado tipo de patoloxía, pero eso non se comparte coas demais, entón estamos como en un reino de taifas, cada un está repetindo o mismo, invertindo un montón de cartos públicos no mismo, cando se podería compartir toda esa información. Ás veces, cando incorporas unha aplicación, hai moitos problemas de integración, de interoperabilidade cos datos, cos sistemas de almacenamento de datos dos pacientes. Non é tan sinxelo, gustaríanos que, por suposto, que houvese unha maior coordinación para a incorporación destas novas tecnoloxías, debería de habela. Pero, claro, a integración dos sistemas pode ser moi diferente. Bueno, en Galicia parece que estamos bastante avanzado coa historia clínica electrónica, que temos a aplicación Estado Sergas, que temos toda a nosa medicación, temos todas as nosas citas. Agora, hace pouco, presentaban unha aplicación que é Share, que está dentro desta aplicación, na que o médico pode recetar ao doente vídeos ou artigos para ler relacionados coa súa enfermedade, non? Entón, isto me parece moi interesante realmente, todo que a avalancha de aplicacións que están empezando a chegar tanto polo parte do médico como pola parte do doente, está facendo que o tempo que se invirte nas consultas sexa máis humano, na miña opinión, e a información que ten o paciente sobre a súa saúde sea moito máis completa. Bueno, no sistema universitario galego, xa dende o curso 2022-2023, estamos a impartir nas 3 universidades e de forma coordinada o grado en Intelixencia Artificial e o máster en Intelixencia Artificial.
Fomos pioneiros, verdad? No Estado español. Tampouco imos decir que foi fácil conseguilo, porque fácil conseguir novas titulacións nunca é fácil. Este ano saen os primeiros egresados do grao, estamos esperando a ver que pasa con eles, estamos moi ilusionados con iso, pero bueno, tamén é verdade que o que estamos notando é que dende outras moitas titulacións, tanto de grao como de mestrado, nos están pedindo formación en inteligencia artificial. Eu vexo, por exemplo, no grao en IA este ano sae as primeiros egresados, pero no máster, que é un máster de ano e medio, xa temos varias promocións. E o que vexo é que as empresas están demandando xente formada en inteligencia artificial. Os estudantes do grado de IA sí que van a ter moitas saídas, e isto conleva que a docencia está cambiando. Está cambiando, sobre todo, pola IA xenerativa, non? Por o chat GPT e os primos. Dentro do que é a docencia, agora mesmo temos bastantes retos, non? Que facer todas as propostas de traballo, dos traballos que propoñíamos, e que agora estas aplicacións de IA xenerativa desenvolven con un clic. Que facemos? Como avaliamos aos alumnos? Xa non se pode avaliar da mesma maneira. Como integramos estas aplicacións na docencia? O que hai que facer é ensinar aos estudantes a usala, porque, bueno, xa sabemos que inventa moito, vale? Nos lle chamamos alucinacións, alucina moito, vale? Alucinar é que, cando non encontra unha resposta ao que ti lle preguntas, o inventa. De feito, agora hai unha profesión que é prompt engineer, que o que fai é aprender a facer as preguntas apropiadas para que as respostas sexan aceitadas, non? Entón, iso é superimportante neste tipo de aplicacións, non? Eu penso que hai que ensinar os estudantes a utilizala de forma ética para os seus traballos, por que non? Pero ao mellor nós como profesores o que temos que valorar máis é a exposición e a defensa do traballo e non tanto a letra que traen, non? É dicir, que eles sepan buscar información, a mí non me importa como a busquen, sempre que sexa información fiable e que este referenciada, vale? Eu a percepción que teño é que é moito máis reto nos estudantes de nivel de primeiro, segundo, os que non teñen aínda formación. Porque, claro, aí estamos a propoñer tarefas moi sinxelas que a IA xenerativa resolve rapidamente e che explica moi ben. O problema é se o estudante non aprende, non realiza estas tarefas, vai ter un gap importante. Sen embargo, por exemplo, cando as usan os estudantes xa de cuarto e de máster, xa teñen un coñecemento de base e xa saben usalas de outra maneira. A Unión Europea está invertindo bastante nisto. Dentro dos fondos Next Generation, bueno, o Goberno de España ten a Estrategia Nacional de Inteligencia Artificial, sacou unha convocatoria de cátedras de inteligencia artificial xunto con empresas. Se concederon 21 cátedras a nivel nacional e nós temos a sorte de participar nunha delas, a cátedra Camelia. Bueno, é unha cátedra de Universidade de Santiago Plexus, de a empresa que nos acompaña neste proxecto, en IA aplicada a medicina personalizada de precisión. Un obxectivo é a formación ou a formación en xeral, non? Da cidadanía, do personal clínico, do estudantado en temas de inteligencia artificial en medicina. Desto, despois lle dou a palabra a Chus, que é a responsable de formación. O que estamos intentando é falar con grupos de investigación do ámbito médico
para que o noso estudantado, tanto de grao como de mestrado, se integre nestes grupos de investigación, porque precisan expertos en inteligencia artificial. Tratamos de formar en aspectos importantes dentro da IA para os usuarios da IA no sector sanitario. Por unha parte, fundamentos básicos da IA, e por outra parte, tamén intentamos formar para que os usuarios poidan facer frente aos riscos que conleva o uso destas aplicacións, coñecendo pois a normativa, tamén formación en datos, porque a IA está baseada no uso de datos, e por último tamén a formación falará un pouco sobre as aplicacións actuais e aplicacións futuras que vamos a ter enseguida baseadas na IA. Hai dous tipos de personal clínico, non? Os que están entusiasmados coa inteligencia artificial e queren usalo a toda costa, e logo os reticentes, non? Entonces eu dixen que o noso objetivo era formar para convencer. E ao mellor a xente que é máis reticente a todo este mundo que nos ven encima, pois si a formas e que lle ensinas un pouco que non é un risco para a súa profesión, sino que é unha axuda moi importante, bueno, pois os convenceremos realmente. Un dos objetivos da cátedra é convencer de que o uso destas aplicacións, en concreto no ámbito da sanidade, en concreto na medicina de precisión, pois o que vai facer é axudar moitísimo a que isto avance moito máis, non? O uso destas aplicacións conleva a humanización da medicina. Os médicos, as enfermeiras teñan máis tempo para dedicarlle ao paciente, ao liberarlles de toda a carga burocrática de facer informes, etc. Aplicacións proactivas que van poder avisar aos pacientes, detectar aqueles pacientes en risco. Tratamentos máis personalizados que poidan usar os datos específicos dos pacientes para axustar mellor as dosis e os fármacos concretos. Estivemos falándonos principalmente no caso do ámbito da saúde, con equipos directivos de farmacia, de psicología, de enfermería, de medicina, de bioloxía, todo o ámbito STEM, digamos, non? Realmente sí que primeiro eles queren formar ao estudantado, pero tamén queren formarse eles. Sí, a universidade tamén necesita empezar a impulsar programas de innovación educativa. Temos que integrar estas ferramentas na educación. Bueno, precisamos innovación e tamén precisamos moitas máis mulleres nesta profesión, porque, somos ti e máis eu casi as únicas que estamos, non? Pero, isto xa daría para unha conversa moitísimo máis longa, teño que marchar xa para a clase, entonces, a conversa foi moi agradable, non? Sí, é verdade. Aparte fai moitísimo tempo que nos